Pero o verdadeiro payaso lévase por dentro. Está debaixo de toda esa roupa. Así que, quitádevos todo. Si, sodes moi idiotas. Pero quero que examinedes con atención os seus corpos. Vale, non están como para desfilar nunha pasarela. Quero que observedes esa actitude distraída e xoguetona. Parece que non teñen nada que perder, nin tampouco nada que ocultar. ¡Uy! ¡Falta certificado de actuación! Está aí, está aí. ¡Uy, sí! Supoñamos entón que esa pel tamén fose un disfraz de persoa, debaixo do cal habita unha curiosidade infinita, un impulso a fracasar, sempre, en todo, sen excepción. ¡Caballero! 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 Chicos, parad. ¡Tiempo! ¡Os instrumentos! Xa lle deron tantas voltas a súa alma que a poden poñer do dereito ou do revés. Emocións nas que vos podedes ver reflectidas vos mesmas. A risa. Esa é a nosa función primordial, a nosa misión, que a través de nós a xente se poida rir de si mesma. Esa risa. Cando sai así, cando xurde das entrañas, cando te ris con todo o corpo. ¡O payaso hai que vivir, hai que vivir a tope! Pero que pasa con uns payasos que xa non se rin? Todo se rompe.